Eu chámome Manuel Tajes Sánchez, pero son conocido como Rubio de Camelle. Bueno, no buceo era un Josenillo que levaba sempre, porque o meu abuelo, pois, como agora están os meus fillos aí na Coruña extraendo o ferro do Marajeo, o abuelo estaba aí en Santa Mariña aí extraendo o ferro dun barco que se chamaba Trivideri. Era un barco de velas. Entón estaban virando unha pesa e faltoulle a hoste do costado, entón pesoulle a pesa para o outro lado, entón o barco viroulle. Non estaba de rana, estaba de buzo, estaba na escada, os socos postos e cos plomos, entón ao virar o barco ele xa foi directamente para baixo. A bueno, aí morriu un abuelo. Entón, pues, en fin, eu sempre na casa de miña abuela e meus tíos, pois sempre comentaban a historia esa de meu abuelo, de que morreu. E que eu fui coller outro buzo que eu fora a coller. Entón, eu sempre tiña ese Josenillo que algún día, se podía ir ao fondo do mar, pois que iría. E deso fui. E como xa o levaba, xa desde neno, de escoitar a miña abuela e meu pai, pois entón, non, tan pronto pasaba un accidente, se o sabía eu, xa non facía falta que me chamara ninguén, xa iba eu. E se eu non sabía, pois chamábamos cofradías ou a autoridade marina. A autoridade marina despois xa contaba comigo, e despois os ayudantes de marina xa me conocían. Hombre, eu estou no meu mundo, non? Estou no meu mundo porque xa estaba no meu mundo. Eu tuve anos, nena, que estaba máis tempo debaixo da agua que en riba. Estaba sempre debaixo da agua. Buceadores profesionales había poucos. Bueno, despois a min todo tipo de traballos, quitar cabos do hélice, andar con cadenas, rescatar cadáveres, en fin, eu estaba sempre debaixo da agua. Sempre. Non é que tiña que estar tamén, porque tiña 8 fillos e tiña que sacudirme. Nas profesións tens que ter medo, porque o medo é a precaución, pero despois nunha profesión calquera que sea, se tens medo non agradeces que non vas a facer nada. Eu vi na morte moitas veces, moi cerquiña de min, moi cerca, pero po día seguinte tiñas que volver, é a tua profesión, se a amas, se a queres, pois é a tua profesión. Agora, medo tens que ter, calquera profesional que non ten medo non é un bo profesional. Ai, camelle dos meus amores, porto de gran tempestad, onde a xente se acolle con amor e amistad. O mar é a miña vida, é o todo. O mar para min é o todo. Agora non traballo profesionalmente porque tan pronto, xa o tiña moi claro, tan pronto me jubilara, deixar o mar profesional, pero para min é todo. Eu estou bañando 2-3 veces no día, xa vivo aquí no mar, estou no mar, para min o mar é todo, é vida, é todo. Camella é o corazón da Costa da Morte. Agora todo o mundo quer ser da Costa da Morte, todo o mundo quer ser da Costa da Morte. Pero incluso antes nadie quería ser da Costa da Morte, porque dicían que esta xente que lle puñía luces nos cornos das vacas para que viñeran os barcos tocar na costa para despois de desligalo. E iso era todo o contrario. Viñan os barcos, tocaban aquí, e das súas pouca miseria que tiñan, pois indo se acolían e dabanlle de comer. Parranda. O meu modo de vida agora é parranda. Bailar, cantar, ese é o meu. Porque, oixe, estuve 42 anos debaixo da agua, xa está ben tamén, Eu tiño 2 amores, e a miña familia é mal mar. Aroucamelle, Santa Mariña, Costa da Morte, a miña terriña.